pediron que tiñan un pouco conflicto dentro da organización cos homes, que ese debate das novas masculinidades, ese debate contra o feminismo, que eses homes que tiñan, que non chegaban nin a ser feministas, nin a ser aliados, e que esa crise da masculinidade e tal, e que lles parecía moi interesante que foran os do comando, xente nova, que foran ali a plantexarles como veían eles o cambio social e por onde tiñan que ir as cousas. E entón foi interesantísimo, porque aquelo se petou de xente e claro, eu estaba un pouco preocupada, porque iso ateigado de personas maiores, e a verdade é que se desenvolveron moi ben discutindo e debatindo sobre a masculinidade, as masculinidades. Aquí tedes máis institutos. E isto foi unha cousa deste verán. Este verán hubo como un pique, porque hai xente que planea en Tui, outros en Salvaterra, outros en Ponteareas, outros na zona de praias e tal, e outros nos barrios de Vigo. E entón empezaron a empapelar a cidade con cousas que, con eslogans que eles ou elas iban facendo ou que atopaban por internet. Entón hubo como un pique, temos un chat interno e tamén nas redes, e entón iban picándose, pois temos Ponteareas empapelado e ademais vamos facendo un seguimento. E outra, pois eu tamén, estamos aquí en Colla e estamos empapelando e estamos incluso con cámara registrando que retoca os nosos empapelados. Pois fíxate ti, que casualidades, son sertíos que pintan en riba, que arrancan, e sacando as súas propias conclusións do que estaba a pasar aí cos seus empapelados, que era algo máis que pegar cartéis, era logo facer un seguimento do que iba pasando con eso. Aquí, preparando outra vez no Salón do Marco, isto xa foi agora, cando foi... isto foi en novembro, cando foi a campaña de Santiago. En Santiago nos propuxeron presentar, sabedes que Santiago organiza, xunto con 100 e pico concellos de toda Galiza, en negro contra a violencia de xénero. Non sei se coñecedes esa campaña. E entón me pediron que o comando fixera a presentación da campaña en Santiago. E a verdade é que, tivemos que prepararnos e aí vedes un pouco as cousas que fomos. E logo fomos a Santiago tamén en autobús a levar a presentación. Tivemos a presentación en varios centros educativos, no Centro Social de Fontiñas, e aquí vedes o comando en acción tamén. E aquí, por exemplo, íbamos buscando un pouco especialidades, especializándonos nos temas. Aquí neste instituto fixeron todo un debate sobre o amor, os amores estes tóxicos, os mitos do amor romántico, como se vivía o amor por parte delas e deles, etc.